A falta de 2 meses para unha nova vendimia, a Unións Agrarias asegura que as previsións foron moi boas ata maio, cando comenzou a cambiar o tempo con precipitacións abundantes, o que favoreceu un ataque de mildio. Ataque nalgúnas viñas de mildio, un ataque non igualitario en todas as zonas, senón moi desigual, pero sí que hai viticultores, sobre todo aqueles viticultores que ten a viticultura como unha segunda actividade, ten un maior ataque porque non estaban tan pendientes ou non estiveron tan encima do problema. Aínda así agárdase que esta sea unha boa colleita. O problema derivado desta situación é o aumento dos custos para os viticultores. Necesitamos unha viticultura moito máis profesional. Cada vez é máis importante e cada vez hai que estar moito máis encima das viñas, cada vez hai que estar moito máis pendiente dos datos meteorolóxicos para saber cando tens que tratar ou non tratar. Cada vez hai que ser máis profesional e cada vez temos que ter a viticultura moito máis mecanizada para poder actuar moito máis rápido. Dende o sindicato piden que a Consellería de Medio Rural aumente o orzamento dos seguros agrarios, xa que é necesario para que moitos poidan sacar a colleita adiante.